O misterio do Torque de Burela, 2019, Editorial Galaxia. Ninguén dixo nada ata que a Carola lle puido máis a curiosidade. Que é a regla? Que é a regra? Unha leria mortal, respondeu rapidamente Isabela. Algúnas das súas amigas máis próximas xa pasaran por aquilo e a ela mesma non lle quedaba moito. Sí, unha leria, pero non podemos cambiálo, dixo a nai. A regra, ou tamén menstruación, é un ciclo que sofre o corpo dunha muller unha vez ao mes aproximadamente. Durante ese tempo, o teu útero prepárase por se quedas embarazada. Se non é así, ao final do período expulsa unha mucosa chamada endometrio e volve prepararse para un posible novo embarazo. Entón, é como ter mocos aí abaixo, dixo Carola tras meditalo. Úrsula non puido evitar sorrir, esquecendo durante uns segundos o duro momento polo que estaba a pasar. Aquela nena non tiña pelos na lingua. Sabía algo que non entendía, non tiña medo ningún en preguntalo. Oxalá todo o mundo fose así. Acariñoulle a cara e respondeu: oxalá. O noso útero acumula sangue e tecidos para poder albergar un hipotético bebé aí dentro e iso é o que expulsamos. Sangue. Que? Carola non daba creto. Vou sangrar por aí abaixo cada mes? Cada mes. Carola abriu os ollos, a boca, as mans. Estaba enfadadísima. Pero iso non pode ser verdade. En ningunha película que vise, nin en ningún libro que eu lese, a protagonista lle pasaba iso. Xa, tampouco as ves ir ao baño facer as súas necesidades, non? Ás veces, simplemente, eliminamos as cousas que estorban. Sentar no váter para facer de ventre ou sangrar polo medio das pernas non queda ben. E aínda menos mal que avanzamos algo, que cando miña nai tiña a regra dicíanlle que non podía lavar o pelo nin regar as plantas, nin moitas outras cousas falsas que só servían para facernos sentir mal. Carola escoitaba todo aquilo como se fose unha sentenza á morte. E se nunca quero ter un bebé? Iso non cambia nada. O teu corpo faino por se acaso, queiras ti ou non. Que injustiza! A min tampouco me gusta ter barba, filla, e afeitarme cada 2 días, dixo o pai, intentando consolala. En serio estás comparando uns pelos na cara con sangrar todos os meses? Preguntoulle Carola, indignada. Be-Water, cuarto de inverno, 2019. Era meteu o pé na bañeira de ouro situada no centro da habitación. A temperatura era perfecta, así que se mergullou enteira. Desfrutou paseniño da sensación da auga quente acariñándolle a pel. Centos de pisos máis abaixo, os obreiros non sabían o que era darse un baño. Xamais se lles ocorrería desperdiciar o prezado líquido dese xeito, pero ela era a reiña. Fora seu bisavó quen construíra a colosal estrutura soterrada que agora os albergaba a todos, obedecendo as ordes que o goberno lle dera como principal dono dos mananciais daquela zona. Todos os grandes magnates da auga recibiran as mesmas instrucións ao longo do mundo inteiro. Cando se decataran do que realmente estaban a facer, impuxeron as súas condicións. Non en van eran as persoas máis ricas do planeta, incluso máis que países enteiros. Sabían que ninguén excepto eles tiña os recursos necesarios para construir as colmeas. O requisito era sinxelo. Quen construía, mandaba. A democracia estaba totalmente obsoleta. Un sistema moi bonito na formulación, pero totalmente corrupto e inútil na práctica. Fora demostrado unha e 1000 veces ao longo da historia da humanidade, todo o mundo sabía. Así que, cando o gran cataclismo chegara e a poboación fora distribuída polos milleiros de colmeas, coa fin da era superficial, chegara tamén o nacemento dunha nova sociedade. Diso había xa máis de 60 anos, 60 longos anos nos que o goberno da colmea GZ-023 estivera baixo o poder da familia de Hera. Seu bisavó gobernara durante 24 escasos meses, avellentado pola vida na era superficial. Logo chegara a avoa, que morrera dun derrame cerebral tras 17 anos de goberno. A nai fora a dirixente máis lonxeva ata o momento, con case 40 anos á fronte. Finara había 3. Hera sabíase unha privilexiada, pero tamén era consciente de que a súa familia o gañara con esforzo. Merecíao. Nunca lles regalaran nada. Pagaran polos dereitos de explotación dos mananciais e agora recollían o sementado. Sí, sabía da existencia de algún grupo rebelde que postulaba que a auga era un ben común, público e universal, pero iso que lle dixesen aos gobernos da era superficial que a puxeran á venda.
urxidos polas débedas estruturais do sistema e polos intereses acumulados durante decenios. A maioría das masas acuáticas doces da Terra tiñan agora dono, como debía ser. Despois de todo, a súa explotación non saía gratis, era lóxico que os beneficios fosen tamén para eles. A auga que permitía a vida na estrutura soterrada GZ-023 era dela, da súa familia, igual que a colmea, igual que toda criatura que vivise baixo o amparo dese teito. Todo lle pertencía. Ata as ratas que pululaban pola estrutura eran dela, por moito que non as quixese para nada. Senlleiras, 2018, Editorial Galaxia. Véxote sufrir, día sí e día tamén. Os días bos, laméntaste de que el non sexa así sempre. Os días malos, de que sexa así, a secas. Pídeche perdón, non intenta ferirte coas súas palabras, é que ten moito traballo, ou anda estresado, ou non ten paciencia, ou está de mal humor. Nunca é culpa del. É culpa túa? Culpa túa tampouco, pero crees que así é. Non és o suficientemente boa, nin o suficientemente lista, nin o suficientemente fermosa. El ten razón, quizáis podería dicilo de outro xeito, pero ten razón en todo. Perde nas formas, pero xa sabías cando casaches con el que era un home de carácter. Esa foi unha das cousas que che gustaron da súa personalidade. A ti non che van os homes sen temperamento. Entón, lembras o mozo das lentes. Sinto a túa tristura, fonda, crónica, punzante. Non te ves xa con el, non sei por qué, pero noto que o botas de menos. Non sabes como puideches facer iso, traizoar así a Bieito, ti que tanto o amabas. Sénteste sucia e miserable, és noxenta, pensas. Pero como non facelo? É como a poñer un vaso de auga diante dunha persoa sedenta. A pregunta non é se a beberá, a pesar de prohibirlo. A pregunta é canto tempo tardará en romper as regras. Ti estabas sedenta de tenrura, de amabilidade, de cariño, de comprensión. Sedenta de amor propio, non o que o das lentes che daba, senón o que che facía sentir. Con el eras menos parva, menos inútil, menos fea, menos gorda. Non tiñas nin idea de por qué, pero así era. Tamén con Bieito flotabas nunha nube ao comezo. Andabas sen pisar o chan. Tanto che tiña o que opinase Navia. El era o home da túa vida. É o home da túa vida. Por que non lle contas nada a Navia? Pregúntaste. É a túa mellor amiga. Virá mañá pola mañá, é a túa oportunidade de pedir axuda. Pedir axuda para qué, pensas? Ti non és unha muller maltratada, non o és. Claro que non o és, pensas. Pero estás mal, xa non riscase nunca, non tes esperanzas, nin anelos, nin soños. Aínda así, sabes que non lle contarás nada. A vergoña é demasiado grande, a culpa demasiado fonda. Que lle vas dicir? Ti, que eras unha muller independente, con xenio, agora non és máis ca un monicreque sen forza de vontade. Plan de rescate, 2020, Xerais. Quero avisarvos, non ides crer ningunha soa palabra desta historia, ningunha mísera coma, ningún mísero punto. Ata pode ser que algunha persoa crea que son unha mentireira, pero tanto me ten. A ver, un pouco sí que me importa, que a ninguén lle gusta que lle chamen iso, pero mamá ensinoume que é unha parvada preocuparse polas cousas que non están nas nosas mans. E que creades ou deixedes de crer que son unha troleira non é algo que eu poida cambiar. Quero dicir, resúltame de todo imposible, tanto física como metafísicamente, ou como diantres se diga, meterme nas vosas cabezas e cambiar vosos pensamentos. O único que podo facer é contar a verdade, así que aquí a tedes, porque todo aconteceu tal e como volo vou relatar, xúrovolo. Pero un xuramento de verdade, deses de poñer a man no corazón con moito sentimento e comprometerte solemnemente, non pensedes mal. Non me refería a palabras malsoantes, aínda que tamén as hai, teño que confesar. Seguramente me rifen por poñelas, pero non me parecía xusto contar a historia omitindo algunhas partes. Iso chamase censura, que o saibades. Contou-mo a avoa, de cando ela era pequena e nos xornais só aparecían as noticias que querían os que gobernaban. Ao que ía, non ides crer nada da historia que ven de seguido porque nela, aparte de moitísimas palabras malsoantes, tamén hai un secuestro, 2 escopetas, un plan de rescate e bastante sangue. Sí, todo iso aparece nas follas que agora mesmo suxeitades entre as mans. Pero tranquilidade, que tamén hai amizade, compañeirismo, traballo en equipo, un montón de cousas boas. Mesmo algo de amor. Puaj, que noxo.
Isto non sei moi ben se é bo ou malo, a verdade. Entre Donas, Bahía Edicións, 2020. A vida. Sinto os nervios na punta dos dedos. Papá está rosmón. Non quere que o subamos á oficina porque non hai ascensor, pero eu sei que no fondo lle fai ilusión. Nun minuto baixarán Fran e Carlos e axudaránme a subilo. Último acto de servizo. Vai estar un tempo en cadeira de rodas e parecíame xusto que non agardase tanto para despedirse. A xubilación chegoulle, un pouco contra a súa vontade, pero non hai que facerlle. Sei que mamá vai coidalo o mellor que saiba. Quizais non como a papá lle gustaría, pero iso xa é outro tema. O que os levou a estar máis de 40 anos xuntos coas súas circunstancias é cousa deles. O amor é cousa complicada. Xusto abre o portal Dona Teresa. Gonzalo, que alegría! Un coro de ladridos recíbenos. Desta vez, non sei por qué, non fago como se o animal non existise. Agáchome e doulle un par de caricias, máis ben por probar, e sorpréndeme ver como cala e se refrega contra a miña man. Conecto de novo coa conversa entre meu pai e Dona Teresa. En realidade, é miña filla quen me xubila. Fai ben, Gonzalo, moi ben. Temos que deixar paso ás novas xeracións. E déixame que che diga, a túa rapariga é a muller máis preparada que vin nunca. Papá mírame e sorrí. Xa o sei. Algo cambiou entre nós, sabémolo os dous. Xa non son quen de velo como esa figura intransixente que só acepta a perfección. Ao mellor, nunca foi así. Ao mellor, eses sempre foron os ollos cos que eu o vía. Ao mellor, só é humano. Pregúntome como me verá el agora, como me vía antes. E como anda o Tino? Papá baixa unha man e tamén o acariña. O can dalle unhas lambetadas e el sorrí. Desde cando a papá lle gustan os animais? É ben cariñoso, Dona Teresa enche o peito como un pavo e sentencia. Claro, por que crees que lle puxen ese nome? Papá e eu mirámonos, sabemos a historia, claro, ou iso queremos. O anterior Tino era un cabrón, falando ben e pronto. Non quería irme á tumba con ese mal recordo. Este outro é moito mellor. Recoméndocho, Gonzalo, agora que vas ter moito tempo libre. Un animal, faime caso. Danche unha de cariño, un animaliño nunca será tan animal como un humano.